Ata non hai tanto, en todas as aldeas de Galicia existía algunha persona que soubera levantar a paletilla. Igual que existía un carpinteiro, un zapateiro, existía alguén que levantaba a paletilla. Consistía nun ritual a medio camiño entre a medicina e a maxia. Por unha parte, había uns estiramentos de brazos, había uns estralos na espalda, pero tamén había a murmuración de palabras segredas que só a curandeira sabía dicir. A moitos de vos sonaramos levantar a paletilla ou levantárambola ou escoitáchelo ou familiares vosos facíano. Pero a pregunta que se fai todo o mundo é que era a paletilla? Miramos o ritual con ollos actuais e decimos que órgano é, que músculo é, que oso, que tendón, a que parte do corpo corresponde, que era o que se levantaba. Bueno, pois eu medrei vendo facer o rito de levantar a paletilla. Miña avoa facía diante da cociña de ferro, acórdome perfectamente, unha imaxe que teño gravada. Son neta e bisneta de levantadores de paletilla. Despois a miña primeira carreira foi fisioterapia. E lembro perfectamente cando o meu mozo daquela, que tamén era fisioterapeuta, veu á casa dos meus avós e veu facer o ritual e dime: pero isto é unha especie de fisioterapia. E efectivamente, o rito ten moito en común con cousas que facemos os fisioterapeutas, non? Co fisioterapia manipulativa, osteopatía. Despois a miña segunda carreira foi antropoloxía e mirei o ritual con outra mirada, máis poñendo o foco nesas palabras segredas, neses rezos, nesa invocación ao sagrado que se facía. E supoño que todo na miña vida me levou a investigar o rito da paletilla caída, non? De non sei, xa vedes, moitas cousas na miña vida se foron encadeando para que eu dera en investigalo, e del xurdiu pois o meu libro Levantar a paletilla caída, medicina integrada na tradición galega. E por que ese título? Bueno, a miña idea era desentrañar esa resposta de que é a paletilla caída, que é exactamente a paletilla, e tamén comparala co sistema médico actual dende a miña mirada de fisioterapeuta, non? Empecei facendo unha revisión bibliográfica de todo o que se había escrito ata o momento sobre a paletilla caída. Había moitos médicos que habían investigado o rito, entón cada un decía, pois é tal órgano, é tal oso, é tal cousa. Eu ao principio pois tiña a mesma perspectiva ca eles, non? Pero cando comecei a facer as entrevistas e falar coa xente e tal, dinme conta que a resposta iba moito máis alá que decir cal órgano ou que parte do corpo se correspondía. De feito, foi curioso, porque atopei as respostas só despois de telas atopado tamén dentro de min. Eso é algo que veredes no libro, é algo que pasa moito na vida, non? Hai cousas que buscamos fora que só as vamos a atopar unha vez que as atopamos dentro, pero a veces os informantes só nos contan as cousas cando saben que nós xa sabemos. Eso foi algo que me pasou, esa revelación de que era a paletilla, non? Que aí vos conto, para mí foi abraiante. E despois tamén hai moitísima mitoloxía. Quixen ir máis alá dos santos, os que se invoca do cristianismo, que quedou como a capa máis superficial do ritual, non? Entón, cales eran os seres anteriores que se invocaban no ritual, non? Entonces analizo pois eses seres da mitoloxía galega que nas nosas lendas se di que tanto provocan enfermedades como as curan, non? O tangaraño, o tardo, o trasno, as mouras. Entonces analizo pois eses seres míticos que en orixe probablemente estaban detrás do rito da paletilla caída. Despois, como vos digo, hai moita mirada á medicina actual, non? Os valeiros que ten o sistema médico, a todas as carencias que ten o sistema médico, a onde se está a mirar para intentar avanzar e crear unha medicina mellor. Expoño que ten moito en común esta mirada nova que queremos aportar á medicina co que xa facía a medicina indígena, non? Que era unha medicina, dai o título do libro, moito máis integradora, que miraba o ser humano como corpo e alma, que analizaba a súa situación na comunidade, non se curaba só o corpo físico, senón que estes ritos, como o da paletilla, curaban o ser humano en toda a súa esencia. Entonces, pois hai moito análise de como é a medicina actual e como podería ser, non? Se aos grandes avances científicos que fixemos lle sumáramos esa componente integrativa do ser humano como coas súas emocións, co seu lugar na comunidade, co seu lugar no cosmos, poderíamos crear algo moitísimo mellor. Así que, como vedes, tamén hai un pouso existencial, no? na obra, de onde vimos, cara onde vamos, quenes somos e quenes queremos ser.
A min faime moitísima ilusión esta obra. Era algo que eu non tiña pensado investigar. Eu estaba co tema da vella, levo 11 anos co tema da vella. A paletilla foise presentando un pouco por si mesma e ao final, bueno, pois levoume a lugares abraiantes. Espero que a vos guste. Comezou sendo o meu TFG, traballo final de carreira, obtuve unha matrícula de honra con el. Despois presentei no Premio Vicente Risco, foi finalista, pero queda o vosso veredicto, que é o mellor, non? Como pode chegar unha obra a xente, se vos pode remover preguntas e se vos pode aportar algún vieiro de resposta, pois estoume por satisfeita. Agardo de verdade todo o corazón que vos guste. Está en prevenda agora mesmo a prezo reducido ata o 30 de novembro a 15 euros e podedes xa reservalo e agardo de corazón de verdade que vos guste tanto como que vos chegue a alma coa que vos fixe.